Imos ver o tema da crise de 1929 e o fascismo, vale? Xa sabemos que houve unha crise moi forte, vale, en 1929, que esa crise se estendeu por todo o mundo e tivo unhas consecuencias pois, moi importantes, vale? Por unha banda, o malestar social que creou influiu no ascenso dos fascismos, vale, en Europa. Bueno, por outra banda, cuestionou o que se creía ata un momento que era as bondades do liberalismo económico, non? Do capitalismo, de deixar que a economía se regulara soa, e fixo que se houbera un maior intervencionismo do Estado na economía e que se creara o que temos hoxe en día en España, que é o estado do benestar, non? Unha situación de capitalismo na que o goberno pois, introduce medidas legislativas para favorecer que a poboación non sufra esas consecuencias tan negativas do capitalismo. Nos anos 20, a partir de 1923, sobre todo, nos Estados Unidos se deu o que se veu chamando os felices anos 20, non? En que consiste iso? Bueno, pois, despois da Primeira Guerra Mundial, os Estados Unidos xa eran unha potencia, indiscutiblemente a maior potencia do mundo, vale? O árbitro do mundo, incluso, nos conflictos internacionais, e tiña unha situación económica moi positiva. Por unha banda, converteuse no primeiro provedor a nivel mundial, é dicir, as súas exportacións eran moi numerosas e sacaba moito partido económico disto. Dadevos conta que en Europa a situación de posguerra, vale, da Primeira Guerra Mundial, pois era un pouco complicada, porque durante unha guerra normalmente sufren as industrias e a produción se complica, non? Entón, importaban moitos produtos de Estados Unidos e, por outra banda, os Estados Unidos prestaranlle cartos a determinados países europeos durante a guerra e agora estaban cobrando esas débedas contraídas durante a guerra, co cal, a nivel económico, os Estados Unidos neste momento pois teñen unha etapa pois moi positiva, non? Moi positiva, que foi o que se deu en chamar os felices anos 20. Nesta época, pois, empezaron a popularizarse pois, determinados elementos como os primeiros electrodomésticos, por exemplo, o automóvil, o teléfono, vale? E, ademais, empezou a producirse o que é a venda a prazos, que hoxe en día é tan común, non? A cuestión é que, aínda que a xente non tivera efectivo, podía comprar, o consumismo aumentou a niveles extraordinarios que antes non houbera, non? Comprar. Pero a cuestión é que con toda esta situación económica, o índice do paro era o máis baixo de toda a historia dos Estados Unidos. Co cal a situación pois, era moi positiva, moi alegre, a época do Charleston, vale? Que ao mellor vistes en algunhas películas e tal. Pero, ao mesmo tempo, produciuse unha especulación, vale? Que será o que dará o traste con esta situación. A bolsa pois ascende, había xente que para comprar accións incluso pedía créditos aos bancos, vale? Esta situación vai a ser a que cause un problema moi grande cando chega un momento que a bolsa empece a baixar e todas as persoas que tiñan accións intenten vendelas ao mesmo tempo. Ao producirse unha baixada da bolsa demasiado grande, eso produce aínda pois, que outra xente queira vender tamén as súas accións, porque se produce como unha especie de pánico, non? De están baixando as accións, vou perder os cartos, vou vender as accións antes de que baixen máis, co cal producirse un colapso da bolsa, vale? Un colapso absoluto que chegou á súa máxima situación no xoves negro, vale? Os 5 días seguintes ao xoves negro, ata o martes negro, houbo incluso moitísimos suicidios, aumentou o número de suicidios, porque, claro, os bancos exixían o pago dos créditos e as empresas ou a xente que pedira créditos para invertir en bolsa, pois non podía devolver eses cartos, vale? Empezaron a producirse quebras de empresas e, polo tanto, pois claro, a xente quedaba na rúa, quedaba no paro. A economía foi caendo como as pezas dun dominó, vale? Unha cousa levaba a outra.
A caída das accións provocou o peche de empresas provocou o paro provocou que a xente non tivera cartos para comprar, polo tanto baixou o consumo, e o baixar o consumo aínda prexudicaba máis as empresas, vale? Entón, cada vez iba a situación a peor, non? E o peor de todo era, pois, o paro que aumentou a niveles extraordinarios, non? Esta crise non se limitou a Estados Unidos, porque nesa situación xa a globalización era pois importante e, polo tanto, a economía duns países e doutros estaba relacionada. Por exemplo, a economía de Estados Unidos e de Europa. Polo tanto, esa crise se extendeu pois ao resto do mundo e, sobre todo, as nacións debedoras de Estados Unidos, porque Estados Unidos apretou a esas nacións que lle debían cartos e, polo tanto, a crise neses países pois foi máis forte, non? Isto provocou que a xente perdera confianza no liberalismo económico, que até ese momento pois se pensaba pois que, como dicía Adam Smith, pois que o mercado se regulaba só, coa lei da oferta e a demanda, e que, bueno, eso producía un equilibrio pois maravilloso e non iba a haber ningún problema, non? Pero agora, claro, a crise demostrou que o liberalismo non era perfecto, que tiña pois moitos problemas. E, por outra parte, non só se perdeu confianza no liberalismo económico, senón tamén no liberalismo político. Entón, a xente pois poñía as súas miras noutras formas de organizar a política que non foran a democracia, porque pensaban que esas democracias pois que non conseguiran evitar esa crise económica, ese paro cabalgante. Entón, aumentaron moitísimo os partidos socialistas, pois colleron máis forza, máis partidarios, e, por outra parte, ascenderon tamén os fascismos, sobre todo apoiados por aquela xente que tiña medo ao socialismo, vale? É dicir, as clases posuidoras do capital. E provocou tamén pois unha maior intervención do Estado na economía, que é pois, o antecedente das economías capitalistas que temos agora, que teñen un maior intervencionismo estatal que é o que había a finais do século XIX ou principios do XX, non? Entón, eso provocou o nacemento dos fascismos. Xa víramos, non, que a Primeira Guerra Mundial, por unha banda, impulsou a democracia porque os países vencedores da Primeira Guerra Mundial eran países democráticos. Por outra banda, tamén a Primeira Guerra Mundial impulsou o comunismo ruso, que, xurdiu precisamente polos problemas que tiña a Rusia na guerra e a situación de subdesenvolvemento que tiña. Pero, por outra banda, a Primeira Guerra Mundial tamén dará lugar ao ascenso dos fascismos, vale? Pola crise que provocou a Primeira Guerra Mundial e, en determinados países, como a Alemanha, pola sensación de injustiza cometida contra eles, non? Pola forma na que se fixo a paz na Primeira Guerra Mundial. Estas teorías, a democracia pois xa viña do liberalismo do século XIX, vale? Dende a finais do século XVIII, coa Revolución Francesa, pois xa empezara o liberalismo, o sea que non era unha ideoloxía pois totalmente nova, non? O comunismo tampouco era novo, a mediados do século XIX xa empezara máis coas súas teorías socialistas, polo tanto non era unha teoría nova, tamén levaba xa pois máis de medio século en funcionamento. Pero o fascismo, sin embargo, pois era unha doutrina absolutamente nova, da cal pois non se coñecía nada, non se coñecía o que podía pasar, non? A perspectiva que temos hoxe do fascismo naquel momento non a había. Por lo tanto, pois non se lle miraba cos ollos co que se mira hoxe en día o fascismo. Realmente o fascismo naceu prácticamente coa Primeira Guerra Mundial, se desenvolveu no período de entreguerras e podemos dicir que morreu na Segunda Guerra Mundial, non porque morrera en si mesmo, porque sabemos que hoxe en día tamén hai movementos neofascistas, non? Senón porque a partir da Segunda Guerra Mundial, coas atrocidades que cometeron os nazis cos xudeus, non? Sobre todo, outro tipo de situacións provocadas polo fascismo, o fascismo ten mala prensa. De feito, os partidos políticos que actualmente defenden o fascismo o fan de forma disimulada, normalmente non se reivindican fascistas, vale? Non reivindican eses antecedentes nos fascismos italiano e alemán porque teñen moi mala prensa, vale? Nese sentido pode dicirse que morreu, aínda que siga hoxe en día en activo, vale? Entón, imos definir o que é o fascismo. Por unha banda, en sentido estricto,
o fascismo sería o fascismo italiano, vale? O réxime político xurdido en Italia, liderado por Mussolini, vale? Estrictamente. Pero, nun sentido máis amplo, fálase de fascismo como calquer réxime totalitario de dereitas, vale? E cales son as características dos totalitarismos en xeral? Dos totalitarismos tanto de dereitas como de esquerdas, vale? Podería corresponderse tamén co totalitarismo de Stalin, por exemplo. Pero cales son as características? Como os distinguimos? Bueno, por unha banda hai unha ideoloxía oficial, a que todo o mundo ten que adscribirse, vale? Non se pode pensar de outra maneira máis que como esa ideoloxía di que tes que pensar, a todos os niveis, non só en política, senón a todos os niveis, de forma social, todo está inscrito nesa ideoloxía oficial. E o que pense de outra maneira absolutamente é considerado inimigo. Non hai opción a pensar de outra maneira, vale? Hai un partido único, de acordo? Non hai pluralidade política. As forzas armadas están totalmente controladas por ese partido e por esa ideoloxía. E non só as forzas armadas, senón que tamén os medios de comunicación, a radio, a televisión cando verá, non? Máis adiante, porque estes totalitarismos son a nivel de toda a historia, vale? Non só deste período, senón que pode haber totalitarismos hoxe en día. Entón, control absoluto dos medios de comunicación de calquer tipo, vale? Incluso a arte, obras de teatro, todo o que seña, calquer tipo de produción cultural ou periodística, o que seña, está controlado polo partido, vale? E control, por lo tanto, de toda a poboación, vale? De a poboación de a pé, a través do terror, a través de campos de concentración ou de, bueno, medidas legais, un control férreo de toda a poboación, a súa opinión e todo. Outra das características propia dos fascismos é que a poboación non é considerada toda igual, vale? Nin en dereitos, nin en características, nin nada. Hai unha xerarquía social. Na parte de arriba desta xerarquía pois estaría o líder, que, por exemplo, en caso da ditadura fascista española, pois foi era chamado caudillo, que foi Franco, ou no caso italiano o duce, que foi Mussolini, ou no caso alemán o Führer, que foi Hitler, non? Estaría pois unha serie de homes que serían os que estarían especialmente dotados para gobernar e que estarían con ese líder man con man, vale? Todo estaba xerarquizado, é dicir, os homes estarían na parte, o sea, serían superiores ás mulleres e determinadas razas, como por exemplo en Alemanha a raza aria sería superior a outras razas, segundo eles, etc. Non? É dicir, todo estaba moi estratificado e facían diferencias moi claras, vale? Entre uns e outros. E como chegan ao poder os fascistas nos diferentes países? Bueno, imos ver dous exemplos, un o de Italia e outro o de Alemanha, non? É curioso porque parece que ao ser dictaduras, non? Ao ser totalitarismos, pois teñen que chegar por un golpe de Estado. Pero en realidade ambos combinaron a forza cos resortes que permitía a propia democracia. E unha vez chegaban ao poder, entón era cando eliminaban a democracia, vale? Por exemplo, en Italia, bueno, a Primeira Guerra Mundial afectara duramente a economía, aínda que non era como en Alemanha, que Italia era dos vencedores, polo tanto, non tiña maiores desa crise económica, pois a sensación de derrota, a sensación de injustiza, non, eso non. Pero sí que tiña a economía moi afectada, vale? A pesar de ser dos vencedores. E, polo tanto, ao haber paro e ao ver esa crise económica, só produce unha inestabilidade social que fai que os partidos de esquerda, vale, os que apoian aos obreiros e as obreiras, pois ascendan moito e gañen partidarios. Ese ascenso dos partidos de esquerda provoca medo entre as clases altas, que son as posuidoras dos medios de produción, e as que teñen medo a unha revolución comunista que lles quite o que teñen, non? Pero claro, tamén son as persoas que máis poder teñen dentro dun país capitalista. Esas clases altas, pois, veían con bons ollos a eses novos grupos fascistas que, ademais, pois xa digo, era unha ideoloxía nova da que non tiñan coñecemento, pois como temos nos agora, do que pasou pois cos nazis, non? Durante a Segunda Guerra Mundial, e, polo tanto,
pois se lles veía con bons ollos, e os fascistas presentábanse como os defensores da lei e da orde. Incluso creaban milicias armadas que actuaban en contra moitas veces dos partidos de esquerda, dos comunistas, vale? E que actuaban, pois, supostamente para facelo ben. Cando a democracia non actuaba contra un grupo que estaba mal visto, que parecía que eran os maleantes ou que eran tal, actuaban estas milicias fascistas, non? E eran vistas con bons ollos por xente que tiña moito poder. Entón esas milicias actuaban pois impunemente, vale? Entón, só produciu un ascenso, pero aínda así nas eleccións de 1921 só obtiveron un 15% dos votos, que non é moito, vale? Se chega a ser unha evolución normal, probablemente, como a crise despois foi diminuindo, seguramente os fascistas italianos pois se quedarían seguramente sen chegar ao poder. Pero, no momento máis áxido de Mussolini, do seu partido, este aproveitou para facer unha mostra de poder que foi a marcha sobre Roma, vale? Ordenou as súas milicias, que uniformadas, porque tiñan un uniforme propio, marcharan sobre Roma, vale? Unhas milicias que eran civiles, vale? En realidade, non eran ni militares ni policías, non eran oficiais, eran extraoficiais, vale? Eran unhas milicias que pois, facía este partido como se a nos dá por uniformarnos e ir por aí facendo xustiza, non? Pois estas milicias uniformadas marcharon sobre Roma, eran moitísimas persoas, foi unha mostra de poder moi grande, e o rei, xa que lle lo permitía a Constitución, vale? Que era unha vía que permitía a democracia, nomeou a Mussolini presidente de goberno. Encargoulle que formara el goberno, vale? O cal aquí xa vemos que se combina a forza, non? Unha mostra de forza coa marcha sobre Roma cos mecanismos que permitía a propia democracia, vale? E unha vez que chegou ao poder, dende aí sí que xa foi eliminando a democracia, foi eliminando todas aquelas cousas que permitían que fora a poboación a que tivera o poder, a través das eleccións participar, e demais, foi eliminando que si os partidos políticos, creando un só partido único, etc. Logo veremos as características dos totalitarismos. E como foi o caso de Alemanha? Pois, en parte foi semellante, non? O mesmo inicio, coa Primeira Guerra Mundial, unha situación de crise, ao que se suma un sentimento de injustiza por como foi establecida a condición de paz, vale? Como foi ese tratado de paz que foi imposto polos vencedores, que se declarou, porque Francia o pediu así, a Alemanha como a culpable da guerra, que se lle pediu unhas indemnizacións moi importantes de guerra e unha serie de condicións pois, que eran moi asaballadoras para o pobo alemán, vale? Esa situación, a crise, vale? Sobre todo acentuada a partir da crise do 29, porque en Alemanha tamén se intentou facer como en Italia, que aproveitaron a crise propia da guerra para chegar ao poder. En Alemanha o intentaron, pero todos os intentos fracasaron, vale? Pero, a partir da crise de 1929, aumentaron moitísimo as tensións, aumentou moitísimo o desemprego e, polo tanto, aumentou tamén o fascismo, vale? O medo aos comunistas tamén foi moi grande, igualiño que en Italia, e, por fin, en 1932, o partido de Hitler obtivo o 38% dos votos. Era o partido máis numeroso do Parlamento. Eso non lle daba dereito así de por sí a crear goberno. Xa sabemos que os outros partidos poderían pactar e o 38% non é o 51%. É dicir, non tiñan maioría. Se os outros partidos pactaban, poderían ter elixido outro presidente. Pero, al igual que en Italia, neste caso, o presidente da República, porque era unha república e non había rei, pero o xefe de Estado, en vez de ser o rei, neste caso era un presidente do Estado, vale? E nomeou a Hitler chanceler, é dicir, xefe de goberno, vale? O mesmo que en Italia. E, en 1935, os xudeus perderon os seus dereitos civís. E xa sabemos o que pasou durante a Segunda Guerra Mundial, que é o que peor sona lle deu o fascismo, vale? Porque foi terrorífico.